iba a empezar a falar de tribalistas. Vamos a cambiar o chip. Subdelegado de Goberno, tribalistas, Xunta de Goberno. Bo día a todas e a todos. Imos dar logo comenzo a rolda de prensa para dar conta dos acordos de Xunta de Goberno, como cada venres. E logo poñome o vosso dispor para calquera aclaración sobre os mesmos ou outras cuestións xa de carácter local, nacional ou internacional que moitas veces se suscitan nesta rolda de prensa. Empezando polos asuntos ordinarios de Xunta de Goberno. Logo, se hai calquer dúbida sobre os mesmos, preguntádeme e se vos podo aclarar ben, se non a veces no propio servicio de prensa algún dato concreto, algunha cuestión se vos reenvía, non? O primeiro dos puntos é un punto que está vencellado ca canteira de Miramontes, no lugar da Grixoa, e ten que ver con unha das accións que o Concello está a desenvolver en apoio á plataforma da canteira e que foi a apertura dun proceso revocatorio de licencia de maneira secundaria a un expediente aberto pola Dirección Xeral de Calidade Ambiental da Xunta. Por resumirmos moito, intentar ser o máis didáctico posible, sabedes que esta é unha canteira que leva anos en funcionamento, unha autorización fundamentalmente da Consellería de Medio Ambiente autonómica, como todas este tipo de explotacións, recuperada para determinadas cuestións como poden ser os tecnosoles ou a cubillo de residuos, e, deronse unha serie de protestas e de queixas que de algún xeito denunciaban que a canteira non está axustándose á autorización autonómica concedida, e iso permitiu a apertura dun expediente pola Dirección Xeral de Calidade Ambiental, a clausura parcial sobre unha parte importante da explotación que é a dos tecnosoles, e a apertura dun proceso revocatorio dos permisos locais por parte do Concello. Hai máis cuestións, como o conflito que estamos a ter ca propia empresa nos accesos á canteira, porque nos creemos que a empresa non está a cumplir e así hoxe desestimamos as súas alegacións respecto aos permisos que hai locais e non está a tramitar novos permisos. Pero en concreto sobre isto, que levamos hoxe? Levamos un peche do proceso aberto con unha explicación, non? É dicir, nós non podemos pechar o expediente se previamente non o pecha quen xustificou a apertura, que é a Dirección Xeral de Calidade Ambiental da Xunta, non? Polo tanto, diante da posibilidade de que caduque o expediente revocatorio que abrimos, porque dende a propia Xunta non se acaba de pechar o seu expediente sancionador, o que facemos son dúas cousas. O acordo que levamos hoxe, que é o de deixar en stand-by este proceso, e no día de hoxe abrirase un proceso en paralelo para que non caduque. Por lo tanto, eso que levamos hoxe o acordo, non? É dicir, o proceso revocatorio das licencias municipais, o que facemos é paralizar o procedemento, finalizar o procedemento, e en paralelo no día de hoxe abriremos outro, porque se en agosto a Xunta non determinara no seu proceso, o que acontecería se non fixéramos isto é que o noso proceso quedaría caducado e teríamos que volver a comenzar dende o inicio. O sea, é unha cuestión técnica que esta explicación, que non sei se me fixen explicar, levou unha larga explicación por parte de Jorge Duarte, que é o concelleiro da área, pero que basicamente ven a explicar eso. Ao longo destes meses fixemos varias demandas á Xunta de Información de cales iban a ser os prazos, e ao final decidimos, paralizar este proceso e abrir un novo na orde do día, que entre tamén na revocación da licencia de actividade da parte da planta que é de Tecnosoles. Logo hai varias solicitudes de licencia, tanto unha licencia para unha vivenda unifamiliar na Rúa Campo de Santa Marta, como unha licencia para unha actuación xa dunha pensión existente na Rúa dos Concheiros, pero esta vez destinado ao hotel por unha serie de actuacións que van a facer de obra, como unha licencia para a construcción dunha vivenda unifamiliar no lugar Aldea de Abaixo, ou un cambio de cuberta nun inmoble na Rúa Entre Pexigos. Hai tamén unha rectificación do oficio
en unha cuestión técnica que son o que se chama cadro cos parámetros de intervención dunha licencia concedida o 1 de xuño de 2018. É unha modificación técnica que ten que ver con a licencia dunha vivenda unifamiliar, uns datos, uns parámetros de intervención que non estaban correctos, e hai unha denegación dunha solicitude dun cambio accionarial na sociedade, na SL, que está a xestionar o aparcamento da Praza Rosa, non? É dicir, hubo un proceso de venda de accións, un cambio accionarial, enténdese dende a casa que ese cambio accionarial non reúne os requisitos para poder ser aceptado en canto a calificación das empresas, e o que se fai é denegar a solicitud dese cambio accionarial e notificarlle os interesados para que adopten as medidas pertinentes e podan seguir xestionando o aparcadoiro da Praza Rosa, que, como sabedes, ten un período de explotación largo. Non sei se no seu momento foi unha concesión de 50 anos. Ese dato, ahora estou tocando do oído, habría que confirmalo en xunta de goberno. Logo hai moitísimos puntos dende o 9 ao 113 de exenciones fiscales en base ás diferentes ordenanzas municipais e, por lo tanto, bonificacións aos veciños e veciñas da cidade. E logo hai unha serie de puntos antes de entrar no que foron as urxencias, como é a apertura da convocatoria de residencias de creación artística e estadías técnicas para o curso 2018 na sala en Santa Marta Agustín Magán. Sabedes que se está a empregar como unha sala de residencia para diversas compañías da cidade, artes escénicas, preparación de obras e de pezas, e, bueno, ábrese o que é a nova convocatoria para o 2018-2019. Introdúcense unha serie de conceptos que modifican un pouco o que vai a ser a adxudicación destas residencias en base a primar tamén por cuestións de xénero os proxectos que se plantexen respecto a unha serie de compromisos adquiridos tamén no que ten que ver as artes escénicas por parte de diversas concellalías do Grupo de Goberno, e esa apertura. Logo hai tamén a dación de contas da asinatura dun convenio entre a Cidade da Cultura e o Concello, que vense desenvolvendo estes últimos anos para a celebración dun programa que Compostela Móvese. E hai tamén unha solicitude de subvención á Xunta para posta en marcha un programa integral de emprego. Solicítanse 175.000 euros a xente e fundamentalmente está orientada a inserción laboral tamén con sesgo de xénero para unha cantidade aproximada de unhas 100 mulleres na cidade, non? O Concello aportaría, en caso de ser concedida esa subvención, 43.000 euros a maiores de 275.000. E temos tamén a sinatura de algo que xustifica cousas que antes falei, que é a Carta Temática de Igualdade nas Artes Escénicas para o ciclo 2016-2021 e que aposta por facer esa promoción do que ten que ver todo o traballo en artes escénicas, primando para dende as políticas públicas as obras e os proxectos claramente orientados tamén na cuestión de xénero na cidade. Hai unha serie de cuestións que entraron por urxencia, non todas elas urxentes, pero que entran por cuestión de prazos, de evolucións de fianzas, tanto de iluminación navideña 2016 como de suministros de combustibles de impresión. Hai o inicio de expediente de 2 contratacións de 2 vehículos, un vehículo tipo furgón para a Policía Local, para servicio de atestados, e o inicio da contratación dun expediente para un vehículo todoterreno para a Protección Civil de Santiago, que se coñecen como as pick-up. Hai unha solicitud de modificación do que foi o proxecto de convocatoria pública de cooperación ao desenvolvemento na cidade por varias das entidades que solicitan unha ampliación de prazo para a xustificación da subvención. Sabes que estes son programas de cooperación internacional que o ano pasado se deronse por primeira vez e aí solicitas unha ampliación de prazo, 3 entidades, 2 acéptanse, unha non, das 3 que solicitaron. Hai a
a adxudicación e, polo tanto, a regularización definitiva do Servicio para a Xestión da Escola Infantil Municipal de Meixón Frío Salgueiriños, que, como sabedes, está agora con continuidade de servicio pero pendiente de adxudicación, a empresa Sermasa. Polo tanto, empezaremos o curso que ven tanto ca Escola Infantil de Meixón Frío Salgueiriños como cas de Conxo e Fontiñas regularizadas en canto ás licitacións e con un horizonte do ano 2020 de cara a un novo proceso de licitación. Hai tamén o que é o inicio da contratación da Oficina Técnica para desenvolver un dos proxectos de captación de fondos europeos, que como foi o Smartiago. Sabedes que un programa para o cal o Concello de Santiago captou máis de 6 millóns de euros e que está vencellado a proxectos innovadores de compra pública, vencellados fundamentalmente a xestións de residuos, a mobilidade e a iluminación da cidade. Na propia captación de fondos, destinase unha cantidade que son 565.000 euros para a contratación dunha oficina que desenvolva este proxecto, e hoxe o que se inicia é fundamentalmente a contratación desa oficina técnica, que se fará por un proceso de licitación. Son uns fondos moi específicos técnicamente, e é por eso que dentro desos fondos esa cantidade para a oficina técnica que poda desenvolver o programa. Dase conta tamén do que foi a sinatura de colaboración entre o Concello e a Asociación Cultural Correlingua para as actividades de Correlingua en Santiago por 2.500 euros, e aprobanos unha serie de recoñecementos extrajudiciais de crédito de algúns servicios que estaban sin regularizar, como a propia escola infantil, pero que seguen en funcionamento e co cal van a recoñecemento extrajudicial, como de outro tipo de cuestións, como poden ser combustibles, peaxes de AP9, etcétera, no Concello, que son servicios prestados e que hai que abonar. E está todo na Xunta de Goberno. Para que me quede claro, digamos, enredados en esta, cerrar el expediente de revocación e abrir outro. E volver a abrir outro expediente para a revocación. Si, a explicación que se dá, fundamentalmente, é así, moi simplificadamente, que noso expediente de revocación do que son licencias, digamos, secundarias ou locais, sectoriais, puidémolo abrir un pouco instados a apertura que fixo do expediente de Dirección Xeral de Calidade Ambiental da Xunta. Entón, como ainda non se resolveu, corremos o risco de que o noso caduque. E o que facemos é pechar e volver a abrir no mesmo día, creo que vai asinar o contrato, o decreto Jorge Duarte, un novo expediente de revocación da licencia de actividade do que era a Plan de Tecnosoles. Polo tanto, non é que desistamos desa acción, senón que queremos mantela. O que non queremos é que nos caduque. Preguntas que eu facía, bueno, pero si aínda temos unhas semanas hasta agosto, podemos esperar a ver se a Xunta resolve. Pero iso tamén nos mete nun mes de incerteza dende o punto de vista administrativo, que no Concello preferimos asegurar. Entón, polo tanto, o proceso é rematar con este proceso e volver a abrir outro no mesmo día para poder mantelo no momento en que a Xunta remate o seu expediente que ten aberto. Pero al volver a abrir, se inicia todo o proceso otra vez de que volver a presentar a empresa? Bueno, hai algunhas cuestiones dentro das alegacións que se estimaron parcialmente, hai un proceso xa avanzado, que eu supoño que se arrastrará para o novo proceso. Mais que nada ten que ver que todo o traballo feito non se perda, non? Hai algunhas cuestións que se estiman e outras que non se estiman as empresas, e hai outras cuestións a maiores que non van neste expediente de revocación, como o conflito que hai cos accesos, no que nós estamos dicindolle ás empresas que están facendo un uso irregular dos accesos. Eu teño comunicado a propia Guardia Civil polos permisos que hai, porque sabedes que o permiso que figura no Concello é un permiso de hai moitísimos anos, non as empresas actuais, senón o que era a empresa de áridos da canteira original. E, polo tanto, nos defendemos que os camións de gran tonelaxe que están pasando por ali pois non o poden facer mentras non tramiten solicitudes novas, e a empresa, as novas empresas entenden que ca autorización autonómica poden facer uso desos viales, e hai un conflito. De feito, hai outro expediente no que as empresas alegaron e foron rexeitadas as súas alegacións, e o Concello seguiu mantendo a súa posición. Nós estamos totalmente sintonizados cas demandas da plataforma. Temos como obxectivo que si evidentemente o permiso autonómico está a ser incumprido polas empresas que están explotando esa iniciativa, non pode seguir
tendo actividade e entonces dentro das nosas competencias limitadas vamos a traballar en todo o posible porque se está habendo un incumplimento sistemático do permiso autonómico dado esa empresa canto antes remate que a actividade que está facendo en Miramontes. A nos non están moi preocupados e os veciños moito máis e as molestias son moitas. En todo caso, o proceso que se iniciaría a partir de hoy non se podría cerrar tampouco hasta que la Xunta... Sí. Pero eu non quero establecer conflito coa Xunta, Non digo que non se vexa como que nos pechamos, eles terán os seus tempos para resolver, si que nos non nos están dando información, tampouco están obrigados, pero nos non poderíamos pechar o noso proceso de revocación de licencia de actividade mentre eles non pechen o sancionador que teñen. En un proceso tampouco, me refiero. Non podemos. De feito, o que facemos isto para continuar o traballo vixente. Non podemos. Y sobre el contrato de la escuela de Mission Frío, ¿cuánto tiempo decía que estuvo de forma irregular? Eu non digo de forma irregular. Eu digo con continuidade de prestación de servicio, fora de contrato, non sei exactamente cantos meses levaba. Non, tampouco é unha prórroga, non? Nos damos unha orden de continuidade de servicio no momento en que remata o que a concesión. Digo isto porque sabedes que hai ese debate, non? Está irregular? Non, evidentemente ti prefires telo baixo contratos, pero moitos servicios na cidade síguense prestando por orden de continuidade mentre non se regularizan, non? E este foi un deles. Non sei exactamente, Inés, se podes lar logo o dato. Constame que son varios meses porque de feito un dos recoñecementos extrajudiciais é desos meses nos que se sigue prestando o servicio pero hai que levar o recoñecemento para abonar a propia empresa. Foron bastantes meses, bastantes meses. Yo quería hacer una pregunta de otra cuestión. Si acabamos con estos, sí, pues veña, para. Si queréis saber de las que están iniciando los comerciantes, los hoteleros para que retiren títulos de la vía pública, ¿ya se han impuesto alguna sanción? ¿Está previsto hacerlo? Eu non teño esa información, pero supoño que se tiveran imposto algunha sanción eu sabería. Eu creo que non. Logo podemos confirmalo. Evidentemente, nos utilizamos unha vía antes de apercebimento para intentar correxir o que é unha mala práctica en casco histórico, non? E sobre todo en datas sensibles, non? E agardamos a colaboración do tecido comercial para que ese tipo de cuestións poidan ser rectificadas porque dan mala imaxe na cidade. Vale. Chega un momento, se non houbera esa colaboración, pois sempre hai a vía sancionadora e eu supoño que ese o propio departamento de Jorge Duarte quen a terá que valorar, pero se ti inicias un proceso final, se tens que chegar a vía sancionadora sempre debe ser o último recurso. Pero creo que o casco histórico corre un risco de deterioro evidente e determinadas prácticas comerciais que eu podo entender dentro das dinámicas comerciais clásicas no casco histórico son dificilmente conciliables e todos e todas podemos velo a veces con determinados usos que se fan en espazo público no casco histórico. Eu creo que nos debemos autoexixir un nivel de cumprimento maior porque somos sociedade de patrimonio da humanidade. Non é a primeira vez que se... Tense feito por esta vía e incluso por decretos de alcaldía tamén e apercibimentos. É un histórico. Precisamente o fío diso, que medidas plantexan tomar co tema das terrazas? Bueno, sabedes que hai unha modificación da ordenanza que se vai a levar a debate plenario e que un pouco define, creo que presentou Jorge Duarte no día de onte, en rol de prensa, e define os novos criterios, non? Que intentan regular o que nós tamén entendemos que é un uso abusivo da ocupación do espazo público en casco histórico e que moitas e moitos comprobamos no día a día, non? De axuste a unhas determinadas medidas, de non poder invadir determinadas partes da rúa. Non vou a volver a reiterar porque está a rolda de prensa de Jorge e falta o debate plenario por darse a semana que ven, non? Ali poderemos expoñer un pouco cales son as modificacións puntuais desa ordenanza a expensas de que, como outro paquete de ordenanzas que tamén teñen que ver que a actividade hosteleira na cidade poidamos plantexar unha revisión total que está encargada tamén a Universidade de Santiago determinados estudios en colaboración co propio Concello. Yo quería preguntarle por la respuesta que ha dado la coordinadora de Mareña a la propuesta de Compostela Berza de crear una mesa de confluencia para renovar la dirección del partido. ¿Qué le parece que lo comparen a una mesa de notables y lo acusen de intentar llevar a cabo que son más típico de aristocracia política similar a los varones de otros partidos? Pura poesía.
Non, isto non é un diálogo a dous, non somos unha candidatura municipalista de Unidade Popular da capital do país, non vamos a establecer un diálogo a dous co espazo de En Marea a nivel galego, entre outras cosas porque a nosa vontade é outra, non é facer un chamado, non? E un chamado que partía dun análise, evidentemente, de que o espazo a nivel galego estaba a ter serios problemas a hora de representar o conxunto do que se coñece como Comunidade Popular. Había moitos colectivos e tamén persoas que a título individual estaban non sentíndose representados por esta situación, e nós, como candidatura municipalista, facemos un chamado. E o chamado tiña dúas liñas. Unha é non nos vayamos a un proceso de escolla do novo Consello das Mareas a uns meses dun proceso electoral municipal, adiantémolo, e logo corresponsabilicemos a todos os colectivos a todas partes nunha mesa de confluencia. Esa mesa de confluencia non vai tomar ninguna decisión, nin vai a interferir no que o elemento de escolla que foi sempre en Marea, non? E o único que busca é dialogar, que eu creo que é moi necesario, e corresponsabilizar as partes. Si dende Compostela Aberta dise na análise que se entende que o Consello das Mareas non existe unha representación do conxunto do espazo e hai partes que están sobre-representadas, nos parece fundamental sentarnos con todo o mundo, mareas municipalistas, partidos políticos, e un pouco testar se hai vontade de que participen do proceso. Si eso logo se traduce no que ti me acabas de decir, evidentemente eu non me sinto interpelado porque a intencionalidade é outra. Non teño ningún tipo de vontade en entrar en este tipo de dialécticas. Coñezo a xente que as impulsa. Se esperaba outro tipo de resposta? De algunhas outras persoas, sí, pero eu coñezo a xente que as impulsa, e cando digo que coñezo a xente que as impulsa non falo de Luis Villares, vale? Forman parte de dinámicas de tensión, de desacreditar propostas que están ben intencionadas e que eu creo que todo o mundo veu como ben intencionado, non? E polo tanto chegou a resposta antes de que no día de onte a propia coordinadora enviara as resoluciones que fixo pola tarde. Vamos a esperar uns días, vamos a ver como respira todo o conxunto do espazo, mareas municipalistas, partidos políticos, e verdadeiramente hai vontade de participar e de que o espazo represente a todo o mundo. E aí faremos un análise. A min constame que o coordinador de Compostela Aberta está traballando honestamente en algo que parte da responsabilidade, porque nós en Santiago somos un espazo consolidado. Acción de goberno, levamos 3 anos, con proxecciones incluso demoscópicas nas que moitos non creemos, como eu, a alza, e que pode disputarlle hegemonía ao Partido Popular. A pregunta é, que gañamos nos meténdonos en estas historias? Porque non só somos cantonalistas, creemos nun espazo a nivel galego, e vemos que hai problemas a nivel do espazo galego, e creemos que todo o mundo ten un certo respeto pola labor que se fixo aquí en Santiago. Entón dicimos, vamos a intermediar, e iso que estamos a facer por responsabilidade. Non se dá por vencido, entonces? Eu non, por favor. Eu son un pesimista da razón e un optimista da vontade, sempre, non? E además que non é unha cuestión persoal. É dicir, isto que sempre se interpreta, a mí, e non me malinterpretedes, non me quero matar o mensaxeiro. Eu sei que é moito máis simplificar os debates que entrar en estas complexidades, e se falamos xa do espazo das mareas ou da Unidade Popular, moito máis, porque recoñezo que ás veces somos dificilmente comprensibles. Dito isto é moito máis simple, non é un debate nominal, nin meu, respecto ao portavoz, senón é a unha realidade que todos vemos, non? Si históricamente, ao longo destes 6 anos, formacións políticas axudaron a configurar ese espazo, mareas municipalistas, onde desarmamos as posicións de parte tamén, e hai un desmarque nos últimos meses, no último ano, 2 anos, de todos esos colectivos, e nos estamos buscando que todo o mundo, de alguna maneira, exerza a representación nese espazo e represente a totalidade. Non o facemos con ningún tipo de finalidade, nin aristócrata, nin... Unha das críticas da coordinadora era que a proposta de Compostela Aberta de que nesa nova coordinadora se inclúan as mareas municipalistas gobernantes nas terceiras galegas máis grandes, decían que era unha posición discriminatoria hacia as no, pero que están na oposición. Nós non estamos falando que haxa unha inclusión de cuotas na nova dirección. É dicir, que o Consello das Mareas
se vote e se elixa unha persoa un voto. Non estamos falando en paralelo dunha mesa que chamamos de confluencia, non? E na propia texto da proposta vai esos axentes como mínimo, é dicir, unha proposta de mínimos, sempre por elevación poden introducirse a moitas máis persoas, non? Non estamos en ese sentido nin intentando buscar subterfuxos ás canles de participación que todos e todas nos dotamos e que moitos axudamos a constituir, porque eu mesmo persoalmente tiven un rol importante nese espírito de Vigo que agora se reivindica. E eu e Xulio e Jorge e outra xente, non? Entón, non estamos intentando subvertir iso. Iso ten que seguir as canles de sempre. Só pedimos que se adiante uns meses a escolla. O que creemos que é importante que todos os axentes se sentan nunha mesa que chamamos de confluencia. Vai tomar algunha decisión? Non, é falar. É ver se os colectivos queren participar. Porque eu digo, bueno, que a dirección actual de Marea está constituída por xente que está hiperrepresentada, non? E iso ten unha lectura, iso é así, eu creo que iso é así. Pero tamén hai outra cuestión. Os propios colectivos non participaron no proceso de escolla, puxeronse de perfil, ou en moitos casos moitas mareas municipalistas. Entón tamén hai que testar se queren participar. Non sei se me explico. Esa é a única finalidade, non? E esperemos os vindeiros días a ver como se recibe e que pode dar de sí. De todas maneiras non depende de nós, Quer decir, nos lanzamos a proposta. Isto é como el amor, non depende solo de quen a lanza, sino de quen a recibe e quen... Entonces, como son moitas partes, isto é un amor, un poliamor, como teño dito algunha vez. Entonces, como son moitas partes que teñen que respostar, non depende de quen a lance. Xa nun amor a dous é complicado, pois nun amor de varios, depende das respostas que haxa. Entón, non se toman esta resposta entonces como unha negativa? Bueno, creo que está fixada, non? Está fixada antes de recibir incluso o convite e intentando colocar un pouco a venda diante da ferida, pero deixemos que falen todos os colectivos, que falen todos os cargos públicos e tamén a xente, non? E se logo, ao final, hai unha negativa absoluta, bueno, pois polo menos nos quedará a sensación que dende aquí se intentou, que non miramos por outro lado e fomos egoístas na nosa posición de certa comodidade na cidade. Polo menos o intentamos. Nós temos moito traballo aquí na cidade, con moitas cousas que nos ocupan tempo, a maiores de con isto. Aquí estamos únicamente intentando ser responsables. En todo caso, avanzaron esta mañana de que la aposta de adelantar esas elecciones se va a tratar en el próximo Consello. Moi ben, pois... ¿Descartarían a mesa de confluencia si se adelantasen? ¿O sería necesario igualmente? Non, son propostas complementarias, non? É dicir, eu creo que todo o que se poida atender benvido sexa, son complementarias. É dicir, eu da mesa de confluencia, ao mellor non fixemos a pedagogía suficiente, pero o único que buscaba era corresponsabilizar aos colectivos e a xente. E as candidaturas municipalistas. Testar, oye, queredes participar? Vai haber representación de todo o mundo despois dun proceso de eleccións democráticas, unha persoa un voto, non por cuotas, como vedes, esas cousas que son tan de sentido común como falar, dialogar, política, a fin de contas. Esta semana falabas na radio tamén sobre o tema de implantar as paradas a demanda nas liñas de bus nocturnas de Santiago. A pregunta é, funciona o bus nocturno? Bueno, nós temos unha concesión adxudicada en hai anos que ten unha serie de servicios. Eu creo que en estes momentos, salvo para eventos de reforzo puntuais, como poden ser eventos de festas ou de grandes eventos, non hai servicio nocturno, non? Dito isto, o novo contrato de transporte público deberá estar en inicio de licitación nestes vindeiros meses. Xa deberá estar en inicio de licitación dende hai moitos meses, pero en teoría que a nova lei de contratos debería iniciarse agora, e en ese novo contrato sí que pode haber máis marxen para que nós podamos de alguma maneira ter melloras, ter unha maior cobertura e poder poñer en marcha este tipo de cuestiones. A día de hoxe temos unha limitación importante, temos un contrato xudicado con as condicións que nos deixa moi pouco marxen, que únicamente nos permite facer actuacións puntuais, como en determinados eventos reforzar o bus nocturno, pasou creo que foi no San Xoán, en algún outros eventos festivos, e ese é un pouco a filosofía ou o marxen que temos de movimento nestes momentos. Bueno, xente, joder, vese vos novos e con gañas, Nos vamos a ver aquí todo branco.